queremos comentar porque Gañamos decidiu impugnar a relación de postos de traballo que se aprobou por parte do Concello. En primeiro lugar, queremos decir en que consiste esa relación de postos de traballo. É unha norma que regula tanto as funcións como categorías como salarios dos traballadores do Concello, tanto personal laboral como funcionarios. A neglixencia do PP de Nidia Arévalo leva a varios males dentro do Concello. Primeiro, a discriminación entre os diferentes traballadores. Crea conflito entre eles. Por qué? Porque a uns lles sube o salario de maneira injustificada, mentres a outros lles mantenen igual. En segundo lugar, porque se crean postos de traballo sin ningún tipo de xustificación. Concretamente, se crean postos de responsables para colocar nel a persoas afíns a Nidia Arévalo. Por qué? Porque desta maneira se controlan os departamentos e desta maneira injustificadamente tamén se incrementa o salario. É unhas funcións que non se corresponden ca súa titulación ou formación profesional. En terceiro lugar, vemos como se crean postos de traballo para persoas sen acudir a ningún tipo de concurso ou oposición. É dicir, se está creando postos de traballo onde inmediatamente despois se adxudican a dedo a persoas afíns do Concello. Aí temos o caso da exconcelleira do PP, Kelly Monzón. Tendo unha titulación, tendo un posto de traballo dentro do Concello, con cargo de administrativa, se lle fai a dedo un cargo de responsable de departamento, cunhas funcións que superan a súa titulación, con un salario moi superior ao que viña percibindo e, ademais, sen acudir a ningún tipo de concurso ou oposición para acceder a ese novo posto de traballo. Bueno, pois todas estas irregularidades son as que recollen a sentencia que anula a relación de postos de traballo. Gañamos nunca quiso ir en contra dos traballadores. Gañamos o que busca o principio de igualdade entre todos os traballadores. E para iso, un goberno de responsable ten que facer unha xestión responsable. E para iso, ten que facer un traballo onde todos os traballadores do Concello sean tratados por igual. O clientelismo que se ve nesta RPT xa foi previamente detectada por nós antes de facer o recurso e así foi manifestado no pleno cando dixemos os nombres das persoas para que iban destinados as subas máis importantes da recalificación dos postos de traballo. E dixémolo con nome e apelidos, porque eso significaba clientelismo e non significaba o que tiña que significar unha relación de posto de traballo, que definir o traballo que ten que fazer cada un e despois escoller as persoas máis capacitadas en base a un baremo claro e transparente, que non foi o caso. Isto veo claramente a xuíza e este é o motivo de que sea eliminada esta RPT. O único responsable de anulación desta RPT é o Partido Popular de Mos. Non é nin ningún traballador do Concello ni este grupo municipal. A mala xestión acabámola pagando todos. Pagan os traballadores máis os veciños. E por último, outro dos motivos polos que se anula esta norma, esta relación de postos de traballo, é porque incumple o plan de axuste imposto polo Ministerio de Facenda. O Ministerio de Facenda obriga a amortizar deuda, unha deuda recoñecida superior aos 8 millóns de euros. Sin embargo, esta RPT supón un incremento salarial anual de máis de 250.000 euros. Isto está completamente prohibido. É dicir, non só é obligatorio amortizar a débeda comprometida polo goberno do PP durante estes anos, sino que tamén ese plan de axuste obriga a amortizar postos de traballo. É dicir, impide incrementar e crear novos postos de traballo, sobre todo cando non están xustificados como é este caso, porque viñan sendo desenvolvidos por outros traballadores. En todo caso, esta anulación non responde a un mero capricho ou a unha negligencia deste grupo político. Gañamos intenta velar polos intereses dos veciños. Esta RPT iba a supor, ademais dun incremento de gasto e, polo tanto, no futuro dun incremento de impostos e tasas municipais
que iba a redundar en perxuicio na economía dos veciños, tamén en arbitrariedades que iban a implicar discriminacións entre os propios traballadores, ademais de que redundaría nun peor servicio de cara aos veciños. Por canto, personal non cualificado iba a obter os postos de responsabilidade para os cales non estaban preparados. Por todo iso, acollendo as nosas demandas, o Xulgado Contencioso Administrativo decidiu anular esta resolución. Tamén é certo que nestes orzamentos deste ano, en previsión de que esta relación de postos de traballo fose anulada, o goberno do PP xa consignou unha partida superior aos 20.000 euros para elaborar unha segunda RPT. É dicir, sabendo que a súa xestión foi negligente, sabendo que esta relación de postos de traballo era completamente arbitraria e non respondía ás necesidades do Concello e que podía ser anulada, aínda así a levou adiante e aprobou en solitario. E agora nos vemos na situación en que se ten que volver a aprobar unha segunda relación de postos de traballo con un doble costo para todos os veciños e veciñas de nós.